Continuamos en PV, queremos continuar cunha pregunta. Se vostedes tiveran que identificar Galicia, este país, con un obxecto, cal sería ese obxecto? Bueno, pois aproximadamente esta pode ser a pregunta que se fixeron hai en torno a 2 anos as persoas que están detrás desa exposición que onte se inauguraba na capital de Galicia, en Compostela. Daqui imos falar hoxe unha exposición que leva xa un título moi suxerente, Galicia 100. Marcos Gago, moi boa noite. Moi boas. Comisario desta exposición. Decía que esta foi un pouco a pregunta que vos fixestes hai 2 anos cando decidistes montar isto. Efectivamente, e non é unha pregunta fácil, porque resumir un país en 100 obxectos é bastante complicado. O primeiro que te salen, de verdade, cando colles unha lista son 500 ou 600. Pero o divertido precisamente era eso, porque cando escolles 100, acabas de alguna forma delimitando unha forma na que ti estás vendo Galicia e que estás vendo desde hoxe todo o teu pasado. Contame un pouco, como foi o proceso de desbotar unhas cousas e incorporar outras? Sí, bueno, nos partíamos un pouco da base de que este é un proxecto que xa se iniciou nos países anglosaxóns, o British Museum, o Museo Británico fixo un, Irlanda fixo outro, en Estados Unidos se fixo outro, e nos empezamos igual. A diferencia que o British Museum partiu de, creo que de 15.000 ou 20.000 obxectos, e foron peneirando a partir de aí. Nos fixemos, non partimos de tantos, pero realmente foi unha lista grande, houve un consello asesor, se lle deron 50 voltas, había obxectos que entraban e saían completamente, hasta que ao final quedou un poquinho esta fotografía. Bueno, estamos falando dunha iniciativa, comisaría Marcos Gago, pero está detrás o Consello da Cultura Galega, esta Fundación Abanca tamén, de feito nesa fundación, na sede desa fundación en Santiago é onde se pode ver esa exposición, que empezou mañá, antes comentábame fora de antena, que había cola onte, antes de abrir as portas da exposición, o cal xa é unha noticia en sí mesma. Eu non sei se o chamativo desto é que esta iniciativa tivera que ser construída hai 2 anos, que non tiveramos neste país un referente, un museo nacional que nos identificara, que dixera quen somos. Efectivamente, é unha cosa moi curiosa, porque, digamos, en Francia ten o Louvre, Inglaterra ten o Museo Británico, e así un pouco todos os países. En Galicia temos moitos museos, e moi memorables e con moito mérito, pero nunca tuvemos un pouco unha visión, co cual é moi fácil que a xente identifique Galicia ca Catedral de Santiago, ca Torre de Hércules, co Mosteiro de Sobra dos Monses. Pero con que obxecto, con que peza? E temos pezas de nivel europeo e nivel mundial. Claro. Por que parades nos 90? Porque, claro, esta supoño que foi outra das discusións. O pasado vaise construindo prácticamente a partir do presente. Onte xa foi pasado. Por que decidistes parar aí e non parar no 2000, por exemplo? Pola mesma maneira que se poñemos a man aquí non vemos. Temos que separarnos un pouco. Así que decidimos rematar un poquinho no Xabarín. É dicir, que un pouco a xeración que agora temos alrededor dos 40 anos. É dicir, o Xabarín dixemos, bueno, pois chegamos ata aquí e os seguintes xa lles tocará facer outros 100 anos. Bueno, se te parece, imos facer unha pequena visita, porque esta exposición ten unha sede física, como estábamos falando, pero tedes moita vocación de que isto teña unha vida tamén a través das novas tecnoloxías, a través das redes sociais, a través da internet. Esta é unha das vocacións que tedes tamén. Que partimos de aquí, pero a partir de aquí se vai construir algo moito máis importante. Claro, nós chamamos un proxecto transmedia, porque a exposición se conta dunha maneira, o catálogo se conta doutra, e internet funciona dunha forma complementaria entre todas. Bueno, pois, decía, imos facer unha pequena visita que é un pequeno exemplo nada máis de todo o que se pode ver, porque, como decimos, son 100 obxectos en total os que están nesa exposición, obxectos para contar unha cultura. Así que, Marina Cabegato, moi boa noite, vai nos axudar nese percorrido que vai ser a 2 mans, ela vai nos presentando obxectos, e ti, bueno, introduces anécdotas e todas esas cousas que nos indiquen por que ese obxecto en concreto é importante. Empezamos. Sí, pues empezamos en el siglo V antes de Cristo, si os parece, en la tumba de Chousa-Nova en Silleda. Realmente fue encontrada durante la construcción de las obras del AVE. Cuando se encontró esa tumba, lo interesante es que no había sido espoliada, así que había dentro varios objetos, entre ellos este que vamos a ver a continuación, que tiene más de 6.000 años. Consideramos que se trata dunha peza única, non porque non existan outras doas de varicita no territorio galego, sino por a singularidade dos seus achádegos, xa que apareceu colocado na súa posición original, formando as doas de varicita e ámbar a forma dun colar sobre un peito humán. Esta característica especial axúdanos a interpretar a totalidade do túmulo, xa que está a falarnos dun enterramento individual que podemos ubicar no quinto milenio antes de Cristo, a disposición dos materiais non só do propio colar, dispostos ao rededor dun posible corpo humán, do que non atopamos ninguna sola evidencia, únicamente a colocación dos obxetos, permítenos incidir nesta exclusividade, neste feito único para a arqueoloxía polo momento, aínda que esperemos que pronto atopemos restos similares.
Bueno, o colar de Chousa Nova, cada un desos obxectos ou algúns deles levan esta introducción, enseguida me contas singularidades deste colar, pero importante tamén a xente que axuda a construir todo este relato, que tamén indica que neste país hai xente que sabe moito de moitas cousas. ¿No? Claro, por suposto. Hai máis de 60 expertos que participaron no catálogo e nós intentamos traballar sempre co especialista que máis sabía sobre cada unha desas pequenas cousas e cada un deses pequenos obxectos. E a verdade é que todos se prestaron moi ben. A veces houve algún problema, é dicir, porque a divulgación en Galicia está nacendo. Bueno, estamos empezando, efectivamente. Entón, por exemplo, lle pedíamos, moi breve, tedes que falar un minuto. Entón, chegaban, nos falaban 10 minutos, eu deixaba falar, e cando acababan, decíalle, vale, ahora conta un minuto. Un minuto, non che dixen un minuto. Imposible. E dicía, eu pensaba que te refieres a un minuto metafórico. Estos xornalistas sabemos, tenemos un concepto do tempo moito máis preciso que os divulgadores. Claro, pero gracias a isto creo que tamén estamos axudando a crear unha cultura de divulgación que a necesitamos moitísimo para precisamente para que se coñeza todo. Claro, pois estábamos vendo esas imaxes dese colar que seguro que algún cativo, algunha cativa que estén por ali decían, ten un colar parecido a ese, pero claro, ten uns cantos anos isto. Decías que é chulísimo, ademais, non? É chulísimo, pensade que este colar, unha das cousas interesantes que é que este colar é anterior a todos os grandes dólmenes galegos. É dicir, Don Bate ou Axeitos son uns bebés comparados con este colar. E nos conta unha cousa alucinante, se viche deste unha especie de doas verdes. Sí. Estas doas verdes non se poden localizar, esta avaricita que é o mineral non se pode localizar en Galicia. Nos está falando de que estas comunidades intercambiaban a longa distancia xa hai 6.000 anos. Impresionante. Personalmente, supoño que para ti tamén foi absolutamente enriquecedor, non? Claro, porque quero dicir, a veces hubo que andar buscando as pezas, hubo que andar localizando, detrás de cada peza hai unha historia humana, ou moitas de historias humanas, porque o bonito das pezas que teñen a historia é que a súa historia non rematou ca peza, sino que continúa ata hoxe en día. Claro. Que foi de cada unha desas pezas dende que apareceron ata hoxe, non? Entonces, eso dá para prácticamente para outro catálogo. Bueno, pois vamos a seguir con outra peza, que seguro que ten algunha historia, ademais da que nos vai contar Marina. Vamos a San Pedro de Rocas, que de hecho lo hablábamos antes, yo todavía lo tengo pendiente la visita, pero es uno de los monasterios más antiguos de Galicia. ¿Y por qué se sabe que es uno de esos monasterios más antiguos de Galicia? Pues tiene mucho que ver con el objeto que os vamos a enseñar a continuación. Es de 1573 y es la lápide que se supone que podría ser la fundacional de ese monasterio. De 573, sin el 1000, claro, 573, y es la lápide del monasterio de San Roques. A lápida de San Pedro de Rocas é un testemunho epigráfico datado no ano 573 que adoita ser considerado a fundación do probablemente mosteiro máis antigo da Galicia. Non é seguro que esta sea un acta propiamente fundacional, nin estamos certos de que Rocas nestas alturas fora un mosteiro tal e como entendemos, pero o que é certo é que nos leva a unhas datas que son as da o período suevo, principios do período visigótico, donde sí efectivamente temos constancia de que agroman grandes igrexas e os primeiros mosteiros. Si ben é certo que estes mosteiros que aparecerán nestas alturas non teñen nada que ver cos grandes casas monásticas que aparecerán a partir do século X, Celanova, Xamos, etc., e que serán definitorias para comprender a riqueza, a sociedade e a cultura da Galicia medieval. Bueno, falabas antes da importancia dese colar pola datación que ten, bueno, do Mosteiro de San Pedro tamén podemos presumir os de Ourense, non? Iso é impresionante, porque dade conta que Montecassino, que é un dos primeiros cenobios que se montan no mundo, é un pouquiño anterior a este mosteiro. É dicir, o que nos fala de como o cristianismo penetrou en Galicia en datas tremendamente tempranas. É dicir, estamos falando dos reinos germánicos. E nos fala, ademais, dun tipo de mosteiro que despois cambiaría, se convertiría nas grandes casas monásticas, un tipo de mosteiro baseado en monses que vivían anacoretas, que vivían en covas, afastados do mundo, e aí é onde nace o mundo monástico galego. E Galicia non se pode entender sin todos os mosteiros. Nacen aí. Que non ten nada que ver co concepto de mosteiro que despois desenvolveron os cistercienses, é un concepto diferente, un edificio singularísimo. Claro, hai que visar comunidades de homes e de mulleres que vivían separados do mundo. Primeira cuestión, homes e de mulleres, efectivamente. E un mundo monástico totalmente distinto que estaba esparcido por toda Galicia, que sabemos e que hoxe en día, ademais, deixou moitos restos difíciles de ver, pero que están aí ainda. Bueno, pois Mosteiro de San Pedro de Rocas, visita obligada despois de ver esta exposición, pero por se acaso a xente pensa que toda a exposición de Galicia 100 ten que ver co pasado remoto, non. Falábamos antes tamén que se trata de ir construindo un diálogo entre os obxectos antiguos, modernos, e imos compartir cos espectadores un obxecto que está tamén nesta exposición, imos velo nas imaxes. A ver se podemos velo xa. Bueno, pois unha bata vermella, que pon Goa na etiqueta. Marcos, que é isto?
Bueno, esta famosa bata, de aquí nace o imperio de Inditex, o imperio económico que hoxe en día é unha multinacional enorme que dá lugar a un dos homes máis ricos do mundo, nace en esa bata, esa primeira empresa que Amancio Ortega Gaona xenera. Tivemos a inmensa sorte de conseguir esa bata, que non é nada fácil, era casi unha especie de lenda mítica, é dicir, e conseguímoslo dunha forma moi curiosa, a través das redes sociais. Bueno, non mo podo creer. É dicir, por que non? Fixestes un aviso, necesitamos unha bata de Goa. E apareceu a bata. Apareceu unha mercería de Porto do Son. Hai que agradecerlle a señora, aínda ten o prezo, a etiqueta, está sin usar. É un exemplo deste tipo de rarezas, porque na propia Inditex non a teñen. Bueno, o sea, que pode ser que apareza Amancio Ortega para ver a bata que fabricaron eles no seu momento, para lembrar aquelo. Efectivamente. Bueno, decía, a bata de Amancio Ortega, a mítica bata que se estudia nas grandes universidades de economía de todo o planeta e que non se atopa, que como unha especie de mito fundacional desta multinacional, pero decía, ese diálogo entre obxectos, ¿no? Aquí está es evidente, pero decías antes tamén que fixestes algunha gamberrada que para mí é unha palabra moi positiva, facer gamberradas, non? Falabas das huchas famosas dos porquiños, se trata de sorprender. Emparellamos dous tipos de obxectos. Por un lado, o que unhas ferramentas líticas de Portomayor, unha ribeira do Miño, na que foron atopados útiles do Paleolítico inferior. Son os útiles aproximadamente máis antigos de Galicia, feitos por unha comunidade neandertal. E esta xente fixo unha cousa moi extraña, que empezaron a acumular machados, ferramentas líticas, non? Acumularon, e non se sabe moi ben por qué, se sabe que as reutilizaban. Isto só ocorre aquí en poucos puntos máis do mundo, ese comportamento. Pois ese comportamento acumulativo, de alguna forma chega hasta nós. Se un vai á exposición, vai a ver ao lado unhas uchiñas, uns porquiños dunha caixa de aforros galegado dos anos 80, e nos fala do mesmo, de como os nenos les enseñamos tamén a acumular, non? E a guardar. Todos tivemos algunha hucha destas, verdade, Marcos? Efectivamente. Incluso algún o rompimos tamén. Exactamente. Todos os que participan na exposición, algún problema para que eses obxectos estiveran xuntos uns cos outros? Porque hai xente que ten un concepto un pouco sagrado de determinadas cousas. A verdade é que tivemos bastante flexibilidade porque apostamos por, como digo, por diferentes narrativas. Entonces, como temos un catálogo estupendo organizado de forma cronolóxica, nos permitimos outro tipo de xogo. Ademais, entendemos así, se te sates un catálogo, a exposición ten que ofrecer algo diferente. E iso diferente, o interesante era a forma de facer falar os obxectos e enfrentalos con eles para enfrentalos contigo. Bueno, pues vamos a seguir vendo obxectos. O terceiro que nos presentas, Marina. Sí, pues vamos hasta la época medieval, vamos a hablar del Foral do Burgo de Caldelas, que es interesante porque es un acta que enseña un poco cómo era la vida municipal de entonces, hablamos de la época medieval, pero también es muy importante para el idioma gallego, es uno de los primeros registros escritos del idioma gallego. Lo vemos. O Foral do Burgo de Caldelas é un documento municipal no que se recolle o estatuto, digamos, do Burgo de Caldelas, os dereitos e deberes do vecindario. Ten moito interese porque é un dos poucos documentos deste estilo que chegou aos nosos días. Temos moita documentación medieval de mosteiros, de institucións monásticas, pero moi pouquiños de importantísima vida municipal da época. En canto á lingua, pois é un testemunho dos comezos do galego escrito, da emerxencia do galego escrito. Atopamos efectivamente un galego que está aínda como despegándose do latín, despegándose tamén do leonés e do castelán, tomando forma como lingua culta, como lingua escrita. Bueno, Enrique Monteagudo dando constancia da importancia deste documento, porque tamén hai algo de construcción de identidade nesta exposición. ¿No? Efectivamente, se trata un pouco de reconocernos. Este documento na exposición está ao lado de Cantares Galegos. Buah. E nos está contando aparte dunha edición dun exemplar de Cantares Galego manuscrito por Rosalía. É dicir, letra escrita, manuscrita, separada polos séculos. Cando o galego era a lingua de reis, e despois dun período, digamos, escuro, cando volveu outra vez a resurdir. Claro. Están os dous documentos emparellados. A verdade é que, aparte, eu recomendo que se vaya a ver o foro porque é un documento de unha prestancia espectacular. E non só eso, é dicir, non só está firmando o rei ali. Curiosamente, están firmando moitos nobles que van a ser pais da primeira xeración de trovadores galegos. Bueno, que bueno. Están ali. Curiosamente, parece que o documento nos avanzara todo eso que despois iba a ocurrir ca lírica galego-portuguesa. Bueno, a ventaxa de estar vendo estes obxectos con certa perspectiva, non? Da que falabas antes. Despois sabemos que pasou con cada unha desas cousas. Marina? Sí, de identidad hablabas y de identidad podemos seguir hablando con lo que vamos a ver a continuación. Seguro que os suena, hablamos de la Mariscala y se supone que es la cadena con la que estuvo preso el Mariscal Pardo de Cela. Vamos a ver la Mariscala, vamos a hablar así del personaje, uno de los personajes
personajes más míticos de la historia de Galicia, pero también nos sirve para hablar un poco de esa época y de cómo se juzgaban a las personas entonces. Pois a cadea que se exhibe no Museo de Lugo, que se coñece co nome da Mariscala, supónse, afírmase que é a cadea co que estivo preso o mariscal Pedro Pardo de Cela durante a súa detención e co que foi levado ao cadalso para a súa execución a finais do ano 1473. A suposición esta, a crenza, fundamentase ante todo na longa tradición, tamén no nome, moi antigo. A primeira referencia documentada que temos é do século XVII e xa aparece co nome de Mariscala. Por tanto, podes asegurar que a Mariscala é un obxecto dun gran valor referencial e non só na biografía de Pardo de Cela, senón tamén e sobre todo da propia historia de Galicia, porque nos conduce ata unha serie de acontecimentos que teñen lugar naquelas datas que significaron moito no cambio que Galicia experimenta no remate da Idade Media e no que, como é sabido, o mariscal desempeñou, xogou un papel moi importante. Bueno, outra vez, un obxecto con moita carga simbólica, porque me estaba dicindo ademais que non é moi coñecido, non? Non, A Mariscala. efectivamente, a mí me sorprendeu, é dicir, eu conocía a peza, pero me sorprendeu como comentando con moita xente, casi ninguén tiña idea de que esta peza existía. E nos fala moito sobre a carencia moitas veces de heróis ou de mitos persoais que temos en Galicia, porque en Escocia, por exemplo, está chea de cadeas deste tipo, espadas, etcétera, etcétera, pero en Galicia non existen. Bueno, existen, pero non están promocionados, efectivamente, digamos, é unha non? peza para falar de mitos, de lendas, de ideas. Claro, pero supoño que o propio nome, quero decir, que durante moitos anos a Mariscala tivo esa configuración casi mítica, porque supoño que ese nome foi bautizado pola xente, non? É moito antes do nacemento do Claro, nacionalismo. claro, é dicir, claro, porque claro. o Mariscal foi, a Claro. morte do Mariscal foi traumática e Claro. foi algo moi importante na Galicia do seu momento, no século XVI. Naceu un poema impresionante que se conservou a nivel popular e nos fala de que este mito existía antes de que o nacionalismo, digamos, fora utilizado. Claro. Non? E é un obxecto, a dicir, é verdade cando vin, bueno, primeiro, é fácil entender, era difícil escapar, pesa 75 kilos, o sea, había que imaginarse o mariscal dificilmente podería escapar da súa prisión, non? Pero é un obxecto que ten unha carga simbólica tan grande porque de alguma forma resume a transformación da Idade Media á Idade Moderna. En Galicia está aí, nesa peza en concreto. Decías, antes do nacionalismo e antes das redes sociais, da expansión dos medios de comunicación, quero decir que o coñecemento se transmitía como se transmitía, Se transmitía de forma oral e o clave é que en Lugo, no norte de Lugo, de alguna forma a memoria do mariscal sempre estivo presente. Curioso. E esta peza, ademais, salvouse de milagro porque estuvo a punto de ser destruída no século XIX e de alguna forma sempre foi preservada porque estaba asociada á memoria desa figura. Ainda que non se lle considerara o mellor como despois se lle considerou. Bueno, supoño que en todo o proceso de producción de toda esta exposición houbo días que estaban transitando por todo o país cousas que estaban achegándose á capital, non? Efectivamente, e había que coordinar todo eso, Claro. pero ademais, é dicir, de alguna forma, é moi bonito o que dis, porque de alguna forma era como se moita historia se estuvera concentrando unha especie de Big Bang ao revés. Exactamente, moi chulo, sí señor, Sí, para sí. facer un flash mob destos que se leva tanto agora, ¿no? Continuamos, Marina. Sí, hablando ahora de objetos más bien cotidianos, ¿no? Porque en la exposición se defiende mucho eso, que los objetos no son tanto una reliquia guardada en una vitrina, sino más bien cosas que pueden contar historias. Pues buscando cosas que pueden contar historias, vemos, por ejemplo, en la exposición objetos como estos que vamos a ver ahora. Encontramos un mortero de almendras que es del siglo XVII, o un bidón de leche, o, por ejemplo, el vídeo que vamos a ver a continuación, que es sobre acampar. Igrexa e campanario son dos elementos que están firmemente fincados no cerne da cultura galega. Precisamente do campanario pende un elemento que terá un papel fundamental na existencia dos galegos durante moitos séculos ata o día de hoxe, a campá. A campá serviu para transmitir toda unha serie de novas mediante uns códigos que entón a xente conocía perfectamente. Por exemplo, no momento do falecemento, distinguir entre leigos, entre cregos, entre homes e mulleres. A campá serviu tamén para protexer as comunidades dos seus perigos, de maneira especial das treboadas, alonxando cos seus toques os raios, as faíscas, as arabelas. A campá que serviu tamén como elemento profiláctico, tanto protexía co seu toque os partos,
como tamén axudaba os nenos a vencer algúns dos seus perigos. A campá é elemento emocional que acompañou os galegos tamén fora da súa terra e que lembraba con eses sons que se levaban na cabeza o terreo que deixaran. A cantiga, que marca de algún xeito este contacto emocional, nos achega tamén a ese drama que foi a emigración, esa cantiga que asegura coitadiños dos que morren naquelas terras alleas, nin lle tocan as campás, nin lle acenden as candeas. Bueno, moitas cousas que comentar desta introducción de Marina. Imos empezar polo principio, por ese morteiro do que falaba, que víamos en imaxes. Cal é a historia? Ese morteiro impresionante. A segunda vez solo saleu unha vez da Abadía de Pantón. Saleu por unhas horas nada máis e esta primeira vez que está exposto. Estaba guardado como unha reliquia en Pantón e nos fala da tradición gastronómica das monsas que producían eses doces desde o século XVII. Cando a veces se fala de que a gastronomía galega é moi simple, é dicir, non só é unha falacia, sino que ademais este é un obxecto que nos fala dese mundo. Pero é moi curioso a historia delas, porque elas nunca, sempre viviron nesa mosteiro, non? Entonces, cando lles preguntei de que data era o morteiro, elas me dixeron, tivo que ser despois do problema. E dicen, que problema? O problema. O problema, sí, porque tuvemos un pleito cos veciños porque no monte no que tiñamos as amendoas en Galicia, que no monte no que tiñamos as amendoas tiñamos un problema de propiedades, ao final acabamos comprando o monte e todo isto se solucionou. Así que ten que ser despois do problema. E dice, pero de cando foi ese problema? E dice, pois de 1283. Ah, pero eso, o teñen incorporado como se fora unha cousa delas. Entón tiñan o problema de 1283, o cal nos fala da memoria que teñen algunhas comunidades monásticas en Galicia cando non foron desamortizadas. Impresionante. Pero supoño xa non se utilizaba este morteiro, non, está aí. Eu, de feito, vamos despois a agasallar toda a cúpula e tal para que apoñan ao lado dos doces que las fan, porque elas fan unha torta de pantón con unha receita do século XVII, XVIII. Nos está falando dunha gastronomía sofisticada, refinada no antigo réxime en Galicia, é dicir, como noutras partes de Europa. Pero a veces todo eso esquecimos e este morteiro nos está falando de que existía. É que tendemos, Marcos, a como a minusvalorarnos permanentemente. Efectivamente. E iso nos fala de todo o contrario. É dicir, realmente hai obxectos que o que fan é abrir unha porta e crearte dudas sobre un preconcepto que ti tiñas sobre as cousas. Exactamente, que se foi construindo porque a historia, como todos sabemos, en función de como se conte, construe determinadas realidades. Imos falar da campá enseguida, pero eu teño que falar tamén do bidón de leite, que por outra parte non é tan bello, porque eu ainda lembro as leiteiras indo ás casas, non, a repartir. Por que decidides meter o bidón de leite? Con esos obxectos, o bidón de leite, a campá, estamos reivindicando esa historia que seguramente a moitos nos ten pasado, de que estamos falando con a nosa avoa ou con algunha persoa da familia e dice, ai, nos tiñamos tal, e tiramos con todo. Tiramos con todo. De repente se perdeu unha parte significativa da historia das familias, como pode ser o bidón de leite ou outros elementos. De que nos fala o bidón de leite? De que tendemos a ver o campo galego como algo estático. E o campo galego viviu dúas grandes revolucións no século XX. A primeira foi a revolución da carne. Foi capaz de reinventarse para convertirse no primeiro produtor de carne de España. A segunda foi a da leite. Cando a carne baixou de precio, eles tuveron a flexibilidade suficiente, os gandeiros, os labregos, para convertirse en leiteiros e volver a ser a primeira rexión produtora de... Sigue sendo, de feito. Sigue sendo. Entonces, é dicir, o que nos fala é eso, da capacidade de innovación e de reinvención que ten algo que moitas veces nos tópicos parece como estático e morrente. Claro. E a campá en xenérico, por qué? Porque hai grandes campás aquí que podería estar tirado de determinadas que teñen nome e apelidos. Por que a campá como xenérico? Porque buscamos a campá como elemento ordenador do mundo rural. É dicir, a campá como un elemento que non era só para dar as horas, sino para comunicar moita información. Era un medio de comunicación para comunidades rurais. E a comparamos ca campá da catedral. É dicir, por que a campá da catedral? Porque a campá da catedral está cun reloxo preciso e exacto. Entonces, o paso do mundo da sociedade tradicional a sociedade burguesa pasa porque o tempo ten que ser supermedido. Claro, está claro. E entón nos permitía falar de como o cambia o noso concepto do tempo. Claro, do tempo. Pero supoño que as campás que teñen de galeguidade, quero dicir, bueno, é unha ferramenta que mencionan a todas as sociedades. Claro, está en todas as sociedades, pero nós non planteamos unha exposición como unha exposición, digamos, exclusiva. É dicir, de elementos que diferencian a Galicia do resto. Falamos de unha exposición sobre a historia de Galicia. Sobre quen somos. Non sobre quen nos diferencia. Non necesitamos eso. Claro. ¿Máis cousas, Marina? Pues que hablamos de objetos, pero también de personajes. En este caso, de un personaje que ha hecho historia. Hablamos de Domingo Fontán, que es el autor, como sabéis, de del primer mapa en España hecho con mediciones matemáticas y científicas. Y vosotros preguntáis, ¿pero cómo hizo esas mediciones? Esta es la respuesta. Este teodolito de Gambay, construído en París en 1818, serviulle a Domingo Fontán
para crear a base xeodésica sobre a que se elaborou e diseñou o mapa de Galicia. A primeira base desta rede xeodésica foi simbólicamente a Torre da Berenguela da Catedral. E a partir dela elaborouse toda a trama sobre a que se diseñou finalmente esta carta fundamental para a cartografía de Galicia. Dela, decía Otero Pedrallo, que era o auténtico, o verdadeiro rostro de Galicia. Bueno, fíxate, Díaz Fierros, un dos grandes divulgadores, dende hai moito tempo deste país, un grandísimo humanista científico encargado por vos para que falara do mapa de Domingo Fontán e dese personaxe, da importancia dese mapa, porque ahora, no mundo dos satélites, parece que é facilísimo entrar en Google Maps e saber o que hai aí debaixo, non? Pero que importancia ten este mapa, que singularidade? Isto é unha peza que cando vexo ainda me dan calafríos hoxe en día, porque imagino a ese home en 1840, cos camiños que había en 1840, sin apoio de ningún tipo, percorrendo o país, medindo monte a monte, que había que subir os montes. Non había pistas, non había nada. Baixalos. Había que baixalos. Entonces, cando vexo eso, vexo unha película épica. É dicir, vexo alguén que de repente foi capaz de pensar moito máis alá de si mesmo. Pois que guión de película. Que guión. Sí, bueno, de feito hai unha novela fantástica de Marcos Calveiro que fala sobre ele. Pero facer unha peli en plan merecería, épica. Porque aparte sabemos as medicións, en que momento estuvo en cada sitio, todo absolutamente preciso. E Galicia cambiou. A partir dese momento, é dicir, porque é un momento no que a xente de repente se ve. Claro, se recoñece. Se recoñece, é dicir, identifica todo eso. Entonces, nós na exposición emparellamos eso con outras pezas que teñen, de alguna forma, están derivadas de verse por primeira vez. Por exemplo? Por exemplo, Sempre en Galiza de Castelao. Bueno, a primeira edición. Claro. É dicir, hai unha consecuencia entre ese mapa e o Sempre en Galiza. Claro. Se ve no mapa tamén cousas que xa non existen. Víamos antes nesa imaxe a lagoa de Antela, que no seu momento se desecou. Sino as estradas, porque as estradas non iban por onde se van, iban por alto dos montes para evitar os ríos. Entón, o mapa de estradas que temos aí non é un mapa de estradas actual, é un mapa de estradas que procede do mundo romano incluso anterior. En fin, Marina. Símbolos, objetos que son símbolos. Por ejemplo, nosotros en la exposición encontramos una vasija de barro, que era la que utilizaban los primeros peregrinos cuando llegaban a Santiago, pero hay más símbolos. Por ejemplo, querían tener también representada la inmigración. ¿Y cómo lo han hecho en esta exposición? Pues con las maletas de los inmigrantes. El baúl es este. Os baúles dos emigrantes fan unha referencia directísima e clarísima a un dos elementos sustanciais da nosa historia contemporánea, porque indefectiblemente nos refiren ao fenómeno da emigración. O que pasa que, ao meu ver, eses baúles e maletas teñen un valor simbólico, non? Mais alá de trasladar os efectos persoais de cada quen, pois trasladaban as inquedanzas, os desexos de mellorar en todos os sentidos, de volver, se acaso, triunfantes ou polo menos medio exitosos á terra que abandonaban e a que sempre prometían volver, non? Aqueles baúles e maletas levaban pois os recordos da casa, da aldea, da nai, dos fillos e que quedaban aquí, e cando volvían pois algo máis cheos, non? Máis cheos de recordos dos lugares onde estiveran, pero tamén volvían cheos dunha vida xa cumprida, de algo máis de cartos, non sei si tantos, e volvían tamén cheos de costumes novas, de ideas, de progreso, de melloras para esta Galicia que desde logo non se sabería explicar se non fose polos equipaxes que foron e volveron. Manuel Gago, que estaba chamando Marcos todo o tempo. Manuel, por que a maleta? Porque para representar a emigración había mil posibilidades, supoño. Non sei se foi obxecto de moita discusión a representación de Pois moi interesante. Por que a maleta? Porque a maleta sigue estando. A maleta sigue estando un montón de fallados. Está chea de roupa a veces de fotos, a veces de recordos, pero é un elemento que ten un século que moitas casas galegas continúan conservando. A veces un pouco en mal estado, outras veces mellor. Pero era un vínculo para decir, en esta exposición estás ti. Claro. Estás ti, con túa ardanza, con toda a memoria da tua familia. Poderíades poñer unha maleta moderna, porque a xente sigue marchando. Ou buscar outro tipo de objetos, un gramófono traído dali ou algo así, pero... Claro, que isto sigue formando parte do que somos, non? Porque o galego seguimos... Pero esa maleta eres ti. Claro.
Moi ben. A ver, máis cousas, Marina. Publicaciones, que ya hablamos aquí de unas cuantas, queremos resaltar otra, que es de principios del siglo XIX. Hablamos de la revista Vida Gallega, que era una publicación ilustrada, que era una especie de ilustración regional, que la idea era retratar un poco la vida cotidiana de entonces. Nació a principios del siglo XX, en 1909, en Vigo. Un dato, en 1920 su tirada era ya de 70.000 ejemplares. Vida Gallega foi a radiografía nosa, a historia en imaxes e en sensacións e en emocións de Galicia desde hai un século. A revista puxose en marcha en Vigo por Jaime Solá en 1909, perviviu ata 1963 con moitos avatares, a guerra, por suposto, polo medio, e foron 800 exemplares, casi 800 exemplares os que se puideron editar. Tivo dúas etapas moi diferenciadas, unha ata o ano 37, ata plena guerra civil, onde Jaime Solá, Vigo, eran os lugares de referencia, e aí a revista chegou a ter unha difusión enorme, sobre todo nos anos 20, cando se chegaron a publicar ata 70.000 exemplares. Pensemos que El Pueblo Gallego, o periódico de máis difusión daquela no país, non pasaba dos 30.000 exemplares. A Guerra Civil, a escaseza de papel, fixo que a revista morrese, literalmente, durante 15 anos, e despois Jaime Solá, a viúva xa de Jaime Solá, vendeu os dereitos a José Iglesias Presa, que foi quen retomou desde o ano 54 ao 63 esta publicación. Estamos a falar dunha revista que unía a literatura do tempo do país e unía a chamémoslle a moda en todos os sentidos da burguesía local e da burguesía das cidades e das vilas de Galicia. Non é un espectro fotográfico que non é comparable a ningún outro que podamos ter en Galicia. Bueno, que convén insistir na data da que estamos falando, porque o mellor isto parece que unha cosa, bueno, isto é habitual, non? Pero que estamos falando de que isto se fixo cando ninguén facía isto, non, Manuel? Esta xente eran os modernos da época, é dicir, contábamos, cando eles empezan ca fotografía, os primeiros entrevistados non entenden, que eles decían, paren quietos, que llevamos facer unha fotografía, non entendían, pero que me quere usted facer? É dicir, eles apostan por unha comunicación diferente, pero despois o que nos conta a Vida Gallega era que había máis Galicias. A veces temos esa idea únicamente da Galicia, digamos, rural e pobre, e existía, por certo, pero aí estamos falando dunha Galicia de clase media, Galicia de clase alta, conectada co mundo. Estamos falando dunha revista que se editaba para ser distribuída en toda América Latina. É dicir, unha Galicia que se ve global e que se intúe global a través da migración, pero que non teñe ningún tipo de presuizo en comunicarse con todas partes. Co cual, esta revista tamén é outro exemplo de decir, espera, é un mundo como nos pensábamos que era, ou de repente hai outras realidades. Hai que repensar o que estábamos, o que tiñamos fixado. Mesmo o plantexamento editorial da revista era moi moderno, esa mezcla dos xéneros, con poucos complexos, non? Sí, eran os hipsters da época. Bueno, efectivamente. Eran un pouco así, é dicir, as primeiras críticas de cine aparecen ali, que son maravillosas, críticas de cine mudo, non? Pero non só o concepto de publicidade, o concepto de acudir aos eventos, os primeiros reportaxes sobre sucesos extraños, viaxes, reportaxes de viaxes, era un mundo tremendamente divertido. Siguen sendo moi divertidas de ler hoxe en día. Claro, manteñen a súa vixencia, digamos. O chamativo desto, Manuel, é que podía ser un experimento moi interesante, moi técnico, moi avanzado, pero que non fora comprendido pola xente, porque isto ás veces acontece, se vais demasiado por diante do que se leva, moitas veces levas unha pequena bofetada, pero non, isto tivo moito éxito, nunha tirada que é brutal, non? Efectivamente, Jaime Solá, que foi o seu fundador e de alguna forma hasta o seu propietario, tiña un tremendo olfato comercial. Entonces, e era capaz de combinar os xéneros con moito humor. Eu teño lido crónicas maravillosas de cando el se iba a buscar o Olimpo Celta e cousas así, tremendamente divertidas, pero despois, como sabía conectar con toda esa población urbana de Pontevedra, de Vigo e do resto de Galicia, aí vemos os primeiros deportes, é dicir, o deporte aparece aí, o sport, chaman en ese momento, en plan snob, os primeiros partidos de fútbol, o primeiro tenis. Vemos por exemplo, hai unha cousa que desapareceu, a mí sempre me choca en Vida Gallega, as mulleres pintoras. As mulleres, aparece unha cantidad de mulleres pintoras que despois na historia da arte galega non aparecen, pero ali están todas elas sentadas, están todas pintando, moitísimas cousas diferentes. É unha revista que cando abres, cando a pechas pasaron 3 horas. Ainda que sexa unha cousa que hai aquí, cando te das conta, interesa hoxe todavía. O que nos permite ver que nesas épocas a veces temos unha idea de atraso que non se correspondía ca imaxe que a veces se les tiñan de si mesmos. Bueno, pois hai cousas tamén que teñen que ver con Foucellas, por exemplo, non? Sí, objetos que... Outro mito tamén. Claro, objetos con nombre propio, iba a decir, ¿no? Foucellas, que, sabéis, foi un activista antifranquista, un guerrilleiro. De hecho, llegou a ser
ser tan famoso que se llegó a atribuirle todo tipo de crímenes e incluso se llegó a llamar a los guerrilleros en general os foucellas. Pues este que vamos a ver era el mosquetón de Foucellas. Foucellas e o seu mosquetón son seguramente a explicación máis clara dunha dúbida que temos co noso pasado. No ano 45 en Europa ganan a guerra os aliados, os demócratas e a Unión Soviética. E en cambio, en España, os que ganaron a guerra do 39 foron os aliados dos que perderon no 45, os aliados dos nazis e dos fascistas. Por eso non sabemos como entender o noso pasado. E justamente a explicación máis clara desa complexidade é Foucellas. E tantos outros, non? Foucellas podría ser hoxe considerado como empecinado, Manmanus, o líder da resistencia noruega, incluso como Jean Moulin, pero en cambio aquel personaxe que utilizaban as familias ben para asustar aos seus nenos e as súas nenas para que dormiran pola noite. E en realidade era unha persona pacífica e normal que empuñou o mosquetón como fuxido, xustamente non querendo e porque houve un golpe de Estado. Bueno, Lourenzo introducindo tamén un pouco ese plantexamento que ti decías, aportar dúbidas sobre a construción que temos feito do noso pasado. Foucellas é un exemplo evidente de como un réximen político determinado construe, bueno, como él quere e en función do que lle interesa a un determinado personaxe que non tiña nada que ver co que se contaba, co que contaba a historia oficial. Efectivamente, non só eso, sino que ademais por o feito de ser sentenciado a morte, é dicir, de ser condenado, executado, é dicir, esa personaxe acaba convertíndose nun mito tamén. É dicir, un mito, pero o sorprendente do mito que un mito de dúas direccións. Un ogro, un coco para os defensores do franquismo e un heroe para as clases populares que van a ver. E iso a paradoxa que ten este tipo de figuras e o poder que evocativo que ten esta arma. É dicir, que detrás dela, de alguna forma estamos contando a fractura que se viviu en Galicia durante o franquismo. Da que seguimos falando, por certo, porque aínda seguimos falando deste asunto. Hai pouco tiñamos aquí a un dos últimos guerrilleiros vivos, que ten cousas que contar de aquela época e de como se interpretou. Vamos a continuar falando, achegándonos un pouco máis ao presente, por exemplo, o cartel do referéndum do Estatuto de Autonomía, chulísimo, por certo, dende o punto de vista técnico. Imos velo, a súa explicación e despois falamos. O 21 de Nadal de 1980 tivo lugar o referéndum para aprobar o Estatuto de Autonomía de Galicia en democracia, logo da terrible experiencia do que non puido ir adiante en 1936 polo golpe de Estado que derribou a Segunda República. Era moi importante para Galicia este estatuto que se consigue despois de 2 anos de loita institucional e popular para termos unha autonomía de primeira, defínenos como nación dentro do conxunto do Estado das Autonomías e ademais representa unha estética diferente con tecnoloxía propia dos anos 80 e é a primeira campaña institucional que fai a Xunta preautonómica. Ten, polo tanto, valores singulares que fan del un elemento non somente icónico, sino simbólico que temos que lembrar. A ver, Manuel, tendo en conta como está nestes momentos a comunicación política, todo o que foi evolucionando, alguén pode decir, bueno, é unha tontería falar da chuvia, non? O sea, como apelar, aínda que chova ti bota. Que crees que hai detrás desto? Bueno, eu creo que aí hai unha cousa un pouco incluso abraiante visto desde hoxe en día, porque de alguna forma eles temíanse de que o apoio popular ao Estatuto de Autonomía non iba a ser, digamos, demasiado fusivo. E iso de alguna forma casi, a min, eu vexo casi como unha súplica. Dice, veña, vamos, vai ali e tal. En lugar de levar os ovos a Santa Clara... Efectivamente, entonces este cartel resume moitísimas cousas, pero que nos detrás de alguna forma estamos vinculados a ese cartel, porque aínda que os niveles de aceptación e de participación nas eleccións subiron desde aquela, nos está falando de algo tremendamente concreto de como era a sociedade galega dos anos 70 e 80. Bueno, é que o mellor non é tan distinta, quero dicir, esa necesidade que seguimos tendo de que a xente participe, se involucre, se construe, se reivindique, non? Falábamos antes de Ourense, estamos falando de toda Galicia, pero de cousas que tamén acontecen en Ourense, e de Ourense tamén vas falar agora algo impresionante, sabes? Efectivamente, del siglo XVII estamos hablando, ojo, y queremos hablar del cura Domingo Martínez de Presa. Él tenía una peculiar afición que tenía que ver con los juguetes y con los autómatas, que son básicamente los antecesores de los juguetes mecánicos que tenemos ahora. Él inventó, por ejemplo, cosas como una culebra que se desenroscaba y caminaba sola, o muñecos que caminaban solos, otros juguetes que se activaban, que se movían. Mira ahora sí, juguetes que se movían con las vibraciones de la música, por ejemplo. La que vamos a ver es, perdón, es una recreación de uno de esos juguetes que nos contaba antes, que es bastante precisa de cómo eran esos juguetes. Ojo, estamos hablando del siglo XVII.
Bueno, Manuel, eu teño a sensación de que moita xente non coñece a persoa que está detrás desta xenialidade feita hai tanto tempo. Isto é unha maravilla que seleccionamos por dúas cousas. A primeira, porque este home na montaña Ourensá é capaz de facer o mesmo tipo de autómatas que se están facendo en Europa, de moda, en ese momento nas principais cortes europeas. Pero ele está na montaña Ourensá e incluso chega a ter monaguillos autómatas que lle axudan na Eucaristía. E nos fala tamén da idea do inventor solitario. É dicir, de cando dun tipo genial que é capaz de controlar a mecánica, pero carece dun entorno industrial que permita favorecer e multiplicar eso. Que é unha cousa moi galega que tamén podemos apreciar moito. Entón nos parecía, por un lado, xogar ca sorpresa, é dicir, aquí pasaban este tipo de cousas, pero por outro lado, levar tamén a esa reflexión. Bueno, por certo, noraboa, o equipo de produción, a xente que fixo os audiovisuais, porque Fran Rodríguez, en este caso. Hai un traballo estupendo que vai quedar, xa quedou de manifesto, pero agora vai quedar especialmente de manifesto, porque imos ver un cuadro de Urbano Lugrís que parece que xa pintou el pensando que eso iba a ser posteriormente animado. Imos velo. Bueno, impresionante, decía, este traballo de animación que parece que Lugrisa, vamos, pensara cando pintou que iba a ser animado. Por que Lugrís? Bueno, Lugrís porque é un pintor icónico do século XX e porque, ademais, o mismo, é dicir, buscábamos xetos que nos contasen cousas moi diferentes. Aquí nos estaban falando da Coruña como cidade marítima, como emporio comercial, como un lugar de encontro no Atlántico. Entonces ese cadro nos permitía contar moitísimas cousas e despois nos permitía transmitir a idea da exposición, que esos xetos teñen vida. Entonces, que mellor que animalos. Todo pensado, tedes, está todo pensadísimo. Estamos rematando xa, pero ainda quedan un par de cousas para comentar con Manuel. Sí, por Marina. ejemplo, una que tiene que ver con la época de los castrechos, que mucho se habla de ellos, pero poco se sabía cómo eran realmente sus guerreros, y para entender cómo eran tenemos que ir hasta lo que vamos a ver a continuación, es la diadema de Moñes, y cuenta básicamente qué tipo de armas utilizaban, cómo eran sus caballos. Vamos a ver la recreación que han hecho. A ver, Manuel estaba dicindo por que son punkis, eso é un misterio, que non sabemos por que levaban esa cresta, non? Eu creo que a diadema de Moñes é fascinante porque eu creo que nos está contando un mito do que xa non temos as palabras, pero aí aparecen guerreiros con cabeza de paxaro, aparecen salmóns nun entorno acuático, aparecen caldeiros que é, digamos, o elemento mítico das sociedades célticas indoeuropeas, aparecen toda unha serie de elementos, aí o que estamos vendo é unha gramática, e a verdade é que a mí me encantaría poder escoitar as palabras que de alguna forma inspiraban ese relato. Bueno, pues ao mellor algún día, non? Buf, algún día. Terán que inventar moito. A ver, imos rematando xa, porque hai un último recurso que ten que ver con esta exposición tamén, para que esta exposición teña, bueno, pues ese carácter divulgativo que, como está quedando claro, ten por encima casi de todo. Porque nos dirá Manuel, porque non son 100 objetos físicos, ¿no? Son 68 más o menos, porque hay muchos que no se han podido traer por motivos varios, y algunos de esos objetos lo que se ha hecho ha sido una representación 3D de estos objetos, que además tienen una ventaja, que es que uno luego se puede descargar el modelo e imprimirlo en su propia casa, por ejemplo, en los colegios. Hemos hecho una pequeña recopilación de los objetos 3D que también lo vamos a poder tener en nuestras casas. Se repita, sí.
Bueno, Jorge, vouche pedir, estou falando con meu realizador, para que repitamos estas imaxes sin sonido, a ver si Manuel pode ir comentando, porque está facendo comentarios que quero compartir con todos vostedes, porque son cousas así de interesantes. Podemos facelo, Jorge? Aí estamos, veña. Bueno, pois este é o famoso tesouro do obispo Gonzalo. Isto sempre o digo, se alguén quere expulsar unha armada normanda que chegue, estas son as armas ideais, porque o obispo Gonzalo de Mondoñedo, digamos, basouse neso. Esta é a maravillosa Virxe Abrida de Allariz, que podería estar en calquera dos grandes museos europeos, no Louvre ou no British, como unha peza destacada. A min adoro esta peza, é o home clásico de finais do século XIX, é un símbolo de como os indianos apostaron pola educación. Isto está en C, nun museo, no Instituto Público de C, que foi o primeiro Instituto Público de Galicia. Foi mercado en París especificamente para a educación alí. Con afán educativo. Eles crían que a educación podía cambiar Galicia. E finalmente, o reloj da Berenguela. O reloxo da Berenguela, que quizáis é o modelo máis complexo, estamos falando aí, parece pequeno porque está nunha televisión. Hai que velo ali, e hai que velo funcionar. Ese é un reloxo de 1840 dunha precisión que no seu momento, durante moitísimas décadas, foi o reloxo máis preciso de toda España. É dicir, feito por Antelo en Ferrol. Foi reconstruído en 3D con unha precisión absoluta polo equipo de xente que traballou en O traballo, de verdade, dos equipos de animación é impresionante. Manuel, unha reivindicación tamén, falábamos antes un pouco. Necesita este país un museo nacional? Vai ser moi difícil telo físicamente, porque cada peza ten o seu dono e o seu lugar, pero necesita polo menos un museo virtual que axude a ter un imaginario de toda a riqueza que temos patrimonial en os setos, porque cando cando sexamos capaces de entender eso, vamos a poder darlle muitísimo valor a cousas que temos ao noso redor. Entonces, e vamos a poder entender moito máis da historia de Galicia. Creo que a veces a historia de Galicia se ten contado moi por arriba, e os setos o que nos fan é contar a historia de Galicia desde abaixo, desde as persoas. Tocando as cousas. Por eso é importante falar dos setos. Supoño que isto é un punto de partida. Moita xente nestas horas que levades ca exposición aberta dicindo, bueno, pois isto sobra, aquí falta isto. Alguna cousa xa estuve vendo polas redes sociais. Que vos plantexades? Supoño que isto exactamente o que buscades, exactamente isto, porque nós non queríamos facer un canon, non queríamos dicir, estos son os ten os setos, o que nós queríamos facer un catalizador. É dicir, algo que cando ves, é dicir, automáticamente dices, me falta isto, habería que ter isto, eso é o que queremos. É dicir, de feito, a propia aplicación web de para móviles e a propia web inclúe eso, e a exposición, ao final, inclúe os setos que a xente vai suserindo. É dicir, por qué? Porque entendemos que o que é un exercicio para axudarnos a pensar sobre o que é realmente importante. Personalmente, para ti, pregúntoche como comisario que eres da exposición, pero tamén, a ti, a Manuel Gago, que supuso para ti reconstruir todo isto? Pois un enorme exercicio pensolar de síntese, porque tes que de repente pensar en Galicia como un todo que leva miles de anos aí. E tens que conseguir darlle un discurso para eso. Así que foi absolutamente emocionante desde o punto de vista personal, porque me permitiu contactar con moitísima xente. Hai que ter en conta que en Galicia hai moitísima xente que preserva, por exemplo, estes obxetos, e faino con un cuidado nos museos galegos, e con un rigor que é digno de encomiable. E tuve a sorte de poder coñecer a moitos deles, de traballar con eles, aprender moitísimo. Si tiveras que escoller un, xa sei que estou como... Si teña que escoller é complicado, pero o home clásico que dixemos antes, é dicir, esa figura anatómica comprada en París por profesores que foron levados, pagados por un indiano para que a xente pudera mellorar co coñecemento e que a ciencia, creo que para min define o que de alguna forma debe seguir sendo o futuro de Galicia. Coñecemos mal Galicia, os galegos? Bueno, nos falta moitísimo por coñecer. É dicir, creo que non só a nivel, é dicir, moitas veces, eu sempre lle digo a xente, é dicir, está moi ben irse a Canarias, que hai sobre, a veces aquí non, pero a veces cando te vas a Canarias un fin de semana, igual podías probar a irte á provincia do lado e descubrir lo que hai aí. Porque eu creo que, só dicía Vicente Risco, e a verdade é que tiña toda a razón, Galicia é un mundo. É dicir, Galicia é un sitio no que podes penetrar e ten capas e capas e capas de tempo, de historias e de lugares. Entón, digamos, este tipo de exposicións nos animan a decir, espera, podemos buscar dentro de nos mesmos unha parte da historia da humanidade. Pero construir tamén un relato interesante para a xente. Supoño que tamén isto é o que vos buscades tamén, non? O sea, construir, contar a xente as cousas de xeito que a xente preste interés o que se lle está dicindo. A nosa inspiración é, digamos, os grandes apostas pola divulgación histórica que se fan en Europa. É dicir, queremos chegar un pouco a romper, sacar a historia das academias, levala con rigor e con exactitude, pero con un relato un pouco máis feliz e agradable a xente para chegar a públicos que non se chegaban. É dicir, moitas veces eu ando por toda Galicia e contacto con moitísima xente, me dou conta do pouco que conocemos o noso pasado. Lindos en día. Entonces, pero estes días, manexando estas pezas, desde persoas, desde os transportistas, hasta a xente que chega ás exposicións,
vino a emocionarse con algunhas pezas. Que bonito, o sea, que houve unha construción dunha emoción colectiva tamén en torno a isto, Deu non? unha sorpresa a veces, cando veía unha peza e de repente lle dicías o que representaba esa peza e a xente de repente se sorprendía e ao mellor entendía algo da súa vida ou Bueno, algo de verdad, da súa que emocionante, verdad, Marina? Bueno, pues despois de todo isto, si alguén non tiña pensado non ir, xa queda claro que hai que ir. Vai a estar en Compostela ata que día? Contanos un pouco para que a xente tamén saiba exactamente onde pode ir e a que sitios e hasta cando. Vamos a ter as pezas nun aniño nesta situación, entonces hasta setembro, hasta finais de setembro estará en Compostela e despois estará na Coruña en Vigo. Pero eu ademais quero animarlles a unha cousa. Esta é unha exposición que vaise basar moito en contar. Entón vamos a ter un montón de visitas guiadas por xentes diferentes, científicos, artistas, xornalistas, historiadores, arqueólogos, que van a facer a súa propia lectura destes obxectos. Entonces, si queren ir, consulten nas nosas webs, vamos a ter un calendario de visitas guiadas moi extenso con moitas historias diferentes. O sea, de xente que vai por ali e que vai contar... Isto é unha historia para compartir. Entonces non se trata só de ir a ver unha peza. De feito, o máis importante non é unha peza, o máis importante é ir a falar e escoitar sobre esa peza. Bueno, pois... Así que nos animamos, nos vamos a deixar asegúrolle que eu, e os meus compañeros do Consello da Cultura nos vamos a deixar agora xa. De verdad, que envidia, que envidia, isto yo teño que confesarcho xa así para rematar, menudo traballo máis chulo que tes, sí, xa cho digo. Non me queixo. Manuel Gago, de verdad, un auténtico placer compartir contigo esta hora de televisión, agardo que moita xente quedará tan fascinada e tan emocionada como a nós, despois de saber esta pequena historia que é unha parte nada máis de todo o que se pode ver, porque o que consiste de achegar hasta ali e participar en todo este gran lío que se está montando dende o Consello da Cultura Galega e a Fundación Graciñas, de verdad, un auténtico placer. Grazas a vos. Imos facer a última pausa publicitaria do programa, Uxía Rodríguez xa preparada para contarnos máis cousas deste mércores.